Boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno do Concello de hoxe 28 de setembro de 2023. O primeiro punto na orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta das últimas sesións celebradas, concretamente da ordinaria do 27 de xullo. Se non hai ningunha cuestión que sinalar, dámola aprobada por unanimidade. Ben, queda aprobada por unanimidade. Seguinte punto da orde do día é da acción de contas das resolucións da alcaldía que tuveron acceso todos os grupos a elas. Terceiro punto, expediente de modificación de créditos 2/2023. En este punto, advertir unha cuestión que probablemente xa vos distes cuenta que na convocatoria había un erro na documentación que se vos enviou na convocatoria do Pleno, non así no expediente nin na das comisións, que se vos enviou a documentación da modificación de crédito 1/2023, que foi do anterior mandato, pero nas comisións tedes a documentación correcta da modificación de crédito. Simplemente advertir o erro porque probablemente vos destes conta, entón para que quede aclarado. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda, na súa sesión de data 21 de setembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: que se aprobe inicialmente o expediente de modificación de créditos número 2/2023 na modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito, de acordo co seguinte resumo por capítulos. Créditos necesarios, aumento que se propón 40.000, fins, gastos diversos, festas do portal e outras. Aumento 13.000, fins, servizo de madrugadores e conciliación. Aumento 13.000, fins, aula de teatro. Aumento 10.000, fins, traballos realizados por outras empresas. Aumento 26.616,7, fin, obra complementaria punto limpo a Foz. Aumento que se propón 2.853,18, fin, suministros varios servicios de deportes, importe total 105.469,88. Que se expoña este expediente ao público mediante anuncio inserido no boletín oficial da provincia de Ourense por un prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar reclamacións ante o Pleno. Sometida a votación a proposta, tense o seguinte resultado: votos a prol PP, resérvanse para o Pleno PSOE, Bloque Nacionalista, Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas. Iniciamos unha quenda para os grupos. Ribeiro en Común. Ben, boa tarde a todos e a todas, tamén ao público. Non nos vamos a repetir porque isto xa foi abordado en comisións, foi dictaminado. En todo caso, a noso grupo vai a votar a abstención por pura lógica. Como xa dixemos nas comisións, os orzamentos son unha previsión de gasto, teñen que ser un documento flexible e, desde logo, a nos parece normal esta ferramenta dos gobernos para facer esta xestión, esta xestión local. Quero recordar, iso sí, que esta lealdade, polo menos, esa é a nosa intención do noso grupo. Por desgraza, non sempre foi recíproca. O anterior coalición de goberno, cada modificación que facíamos era trasladada á opinión pública, e aquí incluso nos debates, como un problema de xestión, un problema, todo eran críticas e todo era desnaturalizar o que na realidade é unha ferramenta diaria, tamén na Diputación, por certo, onde algúns están. E isto a nos parece un mecanismo máis co cal nos vamos a abster. Iso sí, xa o dixemos en comisións e nos parece pertinente repetilo. Se dixo desde fai 3 meses, comeza un novo curso político, comeza a legislatura na realidade, xa pasaron máis de 100 días pertinentes do novo goberno e cabe recordar, desde o noso punto de vista, que todas as cousas que se dixeron, incluso se chegou a insinuar, por suposto nunca en sede plenaria, porque hai capacidade de defensa e hai actas e hai funcionarios, incluso a veces hai cámaras, pero se chegou a decir moitas veces, a insinuar que había problemas de liquidez, que había problemas de crédito. Bueno, evidentemente, o primeiro que chocou con ese relato foi a realidade de a primeira medida do goberno, que foi subirse salarios. A segunda é esta. Novamente se demostra que sí que hai capacidade de xestión e de gasto no Concello. Entonces, bueno, sin máis, reiterar que este é un mecanismo máis, normalidade institucional, transición de goberno con
normalidade e, bueno, nos, evidentemente, poderíamos cambiar cousas, poderíamos modificar algunhas, non nos gustan algunhas medidas das que se van destinar, pero, bueno, é pura lógica. Nos agora xa non estamos no goberno e o goberno é quen propón, co cal tampouco vamos a bloquear, bueno, non poderíamos, pero tampouco vamos a votar en contra, sino que vamos a absternos. Grazas. Ben, moi boa tarde a todos os compañeiros e a xente que hoxe nos acompaña e a quen nos poida estar seguindo telemáticamente. Pois, nos, no mesmo sentido, o que decimos que evidentemente é unha medida que hai que facer, unha modificación orzamentaria para diversos gastos. Outro día comentábanse que son, en algún caso, para pagar facturas que quedaron pendentes, evidentemente, quedanlle aos gobernos facturas pendentes e hai que facerlle fronte. Penso que é o primeiro que se debe atender. Preguntamos por os diversos puntos en comisións, se nos respostou. Quedounos pendentes saber, bueno, que o tiñamos pensado preguntar, porque claro, no primeiro punto pon gastos diversos, festas do portal e outros. Quedounos pendente de saber o orzamento real do portal, que despois preguntaremos en rogos e preguntas. Neste sentido, pois tamén o noso voto vai ser abstención. De todas formas, bueno, está aprobado isto, entonces a nosa intención tampouco é votar en contra. Moitas grazas. Moi boa tarde. O noso voto tamén vai ser abstención. Nós, evidentemente, bueno, polo que se plantexou anteriormente por os grupos, pois coincidimos basicamente casi a 100% cas dúas exposicións. As modificacións de crédito deben de existir, están aí, son un mecanismo e unha ferramenta que capacita o goberno de turno para poder facelo si dunhas partidas a outras que non se invistan, pois se pode retraer, ou incluso de personal, que é a gran maioría, se o vemos aquí, porque a capacidade de inversión do Concello é que é, pois a gran maioría das partidas que se poden ou que das que sale esta modificación son precisamente de esas plazas que ou están sin cubrir ou neste momento polo que sexa pois non se atende esa demanda. En todo caso, sí que coincido un pouco co que decía o portavoz de Ribeiro en Común, que bueno, nós entendemos estas ferramentas de facer estas modificacións, xa digo, como algo normal, e que ademais obedece a unha situación de normalidade no propio Concello. O relato, como decían antes, de que, bueno, o relato na rúa é sempre o mesmo. Cada vez que ocurre algo, pois evidentemente é todo do anterior. Todo do anterior. Non había cartos, era do anterior. Home, eu recordo perfectamente cal foi o arqueo desta última legislatura, eran casi 600.000 euros. Eso non significa que non haxa cousas que pagar. Isto digo para os que nos están escoitando fora, ou que nos poden escoitar os que queiran entender. Claro que hai cousas que quedan sin pagar no Concello, porque ese é o relato que está facendo o goberno. Só faltaría que non houvese cousas que quedan por pagar. O problema é se quedan cousas por pagar, como cando nós chegamos aquí, que nos atopamos con 3 millóns de débedas bancarias máis 3 millóns de euros nun caixón. E non había ningún solo peso para pagar. Ese é o problema. Entón, isto xa digo, obedece a algo que si se pode facer, que é pagar aquelo que, polo que fose, no seu momento non se pagou. Incluído, tamén hai que dicilo aquí, por eso tamén a nosa abstención, que hai facturas, e o alcalde o sabe perfectamente, que desde o noso punto de vista hai que pagalas, sí, pero que son de moi dudoso recoñecemento, porque hai algunhas que van destinadas a unha obra que foi financiada pola Xunta, que, home, eu sempre o dixen, non é algo novo, procuro ser coherente, procuro, non digo que sempre o sexa, pero pode haber un desfase de 1.000, 2.000, 3.000 euros, 4.000, pero estamos falando dun desfase de casi 26.000 euros, casi non, 26.000 euros, ou máis de 26.000 euros, nunha obra
que, ademais de quedar como quedou, das obras falaremos no seu momento, pois houbo que pagar estas cantidades. Nós, igual que o goberno ahora está dicindo, e se farta de decir por aí que hai moitas cousas que non lle gusta que tuvo que pagar do anterior goberno, pois nós evidentemente hai cousas que non é solamente que nos gusten, xa digo, son dudosas ou incluso de dudosa justificación, vámoslo deixar aí, non? Entón, nós, xa digo, vámonos a abster. Tamén decimos unha cousa clara, si o goberno non tuvera a maioría suficiente, pois probablemente votaríamos a favor, porque non teríamos tampouco ningún problema en facelo, porque, como fixemos de facilitar os soldos nese momento, os 3 soldos que ten a disposición o goberno, pois o fixemos por coherencia, non votamos en contra, e agora faríamos o mesmo, a pesar de que o Partido Popular en moitas modificacións orzamentarias, aínda non tendo maioría, eu as vivín algunhas, pois non votaba, dende logo non axudaba o goberno a que saíran adiante pagos para realizar. De momento nada máis. Nada, en efecto, as partidas das cales se nutre esta modificación presupuestaria do capítulo 1 de personal, que pois créditos non comprometidos, entonces pois a cantidad de 105.000 euros para pagar, para facer fronte a eses compromisos que ten o Concello, que antes no meu tendes vos na memoria da alcaldía que ten este Concello. Simplemente agradecer aos grupos que permitan a aprobación desta moción, nada máis, moitas gracias. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda, Promoción Económica, Persoal, Emprego e Obras na súa sesión de ata 21 de setembro de 2023 adoptou o seguinte ditame: que el Pleno del Ayuntamiento de Ribadavia expresa su voluntad de adherirse al Servicio para la Asistencia Técnica y la dinamización de la participación de administraciones públicas en el Plan de Recuperación, Transformación y Resiliencia, que la Administración Pública adherida participa en la ejecución del Plan de Recuperación, Transformación y Resiliencia, que se designa a don Vicente Soto Rodríguez, interventor municipal, en calidad de interlocutor con el personal de Traxatet adscrito al encargo y con los responsables del encargo, personas designadas por esto dentro de su organización. Que la adhesión tiene efectos desde la toma de razón por el Ministerio de Hacienda y Función Pública del presente acto de adhesión. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a pro el PP, resérvase para o Pleno PSOE, BNG e Ribeiro en Común. Xa se vos informou nas comisións, é unha cuestión puramente de trámite para adherirse a un programa do goberno. Non sei se credes un turno de intervencións ao respecto, non? Ben, pois pasamos a votación. Votos a favor, votos en contra, non hai abstencións, unha abstención, queda polo tanto aprobada a proposta. Pasamos agora ao punto 5, pero, se vos parece, o 5 vámoslo debatir de xeito acumulado co 10, porque son sobre a mesma temática, tanto a moción de Ribeiro en Común como a moción do BNG. O punto 5 é a moción de Ribeiro en Común para que Ribadavia defenda o valor natural do Coto de Novelle fronte ao proxecto de Megabalsa, e o punto número 10 é moción do BNG pola protección dos intereses medioambientais, sociais e económicos do Ribeiro. Debatímolo, polo tanto, de modo conxunto e despois votarémolas por separado. Ten en primeiro lugar a palabra Ribeiro en Común. Moitas grazas. O noso grupo, no seu día nas comisións, ofreceulle ao grupo do BNG xuntar as mocións para, evidentemente, levar un acordo proposto por dos grupos. Desde o noso punto de vista sempre lle dá máis forza á iniciativa e representa máis cidadanía en consecuencia, non? Pero, entendo que o BNG prefire debatilas e presentalas por separado de maneira independente o BNG. Vale. En todo caso, nos anunciamos que tamén votaremos a favor da moción que posterior presentou o BNG, porque nos parece
está moi ben tamén e que prácticamente ven a decir o mesmo e polo menos a intención é a mesma que neste caso creo que é o que conta. Agardemos que ademais de BNG e do Ribeiro en Común ese é o noso desexo se sumen todos os grupos ou polo menos que non se opoñan e que evidentemente o Concello de Ribadavia tamén evidentemente dixe claro que este é un problema importante, é unha ameaza na realidade importante non só para o noso municipio e o digo ademais porque evidentemente xa hubo concellos e concelleiros de outros municipios que se posicionaron, alcaldes, e parece ser que non hai unanimidade, por desgraza, respecto aos perigos que isto pode supor. A pesar de que non está directamente no noso municipio, é obvio que o Coto de Novelle é un símbolo para toda a comarca. Basta con sair a calquera xanela de calquer casa de Ribadavia xa o podes contemplar. Pero, como xa dicimos na nosa iniciativa, está no corazón do Ribeiro, está nunha zona de viticultura moi importante. Hai informes de técnicos na materia que avisan da posibilidade de cambio climatolóxico neses microclimas que temos nesta comarca e que, por lo tanto, pode afectar a unha zona e sobre todo a un sector económico e social moi importante. Pero, ademais, tamén falamos dun valor medioambiental que cada vez temos menos e que, desde logo, desde o noso punto de vista, é para protexer. E volvemos outra vez a facer un pouco de historia, non? Sucedeu a Ribadavia cando se puxo un encoro xusto entre Ventosela, Sampaio e Castrelo de Miño, gran parte pertencente ao municipio de Ribadavia e, sin embargo, a pesar de que leva o nome de Castrelo de Miño en coro, o noso municipio é tan ou máis afectado co de Castrelo, non tuvo ninguna repercusión beneficiosa cando había algún tipo de canon da luz naquel momento e, desde logo, os prexuicios e as eivas as levou todas tamén Ribadavia, igual que Castrelo. Isto pode repetirse a historia, entre outras cousas porque nos van a desfacer ou poden desfacer e afectar sustancialmente a unha paraxe única e moi simbólica. Entre outras cousas, hai documentos do século X no mosteiro de Celanova, donde se menciona ese nome co nome de Navia, que é unha deusa celta e que, polo tanto, da mitoloxía galaica, que fai mención aos ríos e, evidentemente, significa que eso sempre foi un referente de tempos inmemoriables, non só medioambientais, sino tamén culturais e etnográficos. Non só basta eso, sino que, ainda encima, aquí, é certo que ainda está no expediente en tramitación medioambiental, pero tamén é importante subliñar a información á cidadanía é cero. A información á cidadanía é cero, como suele acontecer nestes macroproxectos que se disfrazan no BOE ou no DOGA. E na realidade é que meter esa cantidad de metros cúbicos a la arriba, desde logo, xeneran moitas cousas, excepto tranquilidade. Por lo tanto, o noso grupo, xa resumindo, porque tamén vai intervir o BNG, quere dúas cousas. Primeiro, que se nos informa a cidadanía, se informe a todos os concellos que se van ver afectados, non só aos lindeiros, non só aos concellos onde ali está asentado. E, desde logo, o que si queremos é que, evidentemente, eses proxectos que hai que diferenciar moi ben entre que sea enerxía renovable e que sea medioambientalmente sustentable son cousas, por desgraza, que non sempre casan ben e, neste caso, nada correctas nin compatibles. Nese sentido, consideramos que este proxecto non vai a ser nada beneficioso para Ribadavia, pero tampouco para o Ribeiro, e, desde logo, agardamos que non só Ribadavia, sino outros municipios da comarca, que a propia Deputación, Xunta e, sobre todo, o Estado, que é a gran aludida a través do Ministerio de Medio Ambiente, evidentemente, primeiro, dean información e, segundo, dean garantías, porque se non dan garantías, evidentemente, a mínima dúbida que as hai,
este proceso debería paralizarse hasta disolver as dúbidas e que haxa garantías para a ciudadanía. Sen máis, agardo que salga adiante. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Hola, moi boas. Permitídeme que empece esta intervención citando un proverbio indígena americano que seguro coñecedes. Tan só cando a última árbore sexa cortada, o último río envenenado e o último peixe capturado, o ser humano darase conta de que os cartos non se comen. Isto, a verdad, sabémolo bastante ben no Ribeiro, porque levamos sufridos un montón de proxectos deste estilo, como Castrelo, Alvarellos, parques eólicos, que realmente non benefician en nada a sociedade, a veciñanza. Son proxectos que nos venden como progreso económico, que temos que perxudicar o medio ambiente a cambio dun progreso económico que realmente nunca chega, porque sempre benefician os mesmos. Dice o Brais que non hai información ao respecto, e acerto. Eu, con compañeros do bloque, tomamos a molestia de mirar o proxecto, entonces quería comentar aquí algúns datos do proxecto, porque vemos que a sociedade parece que como que é indiferente a este proxecto. É como que hai que subir agua ao Coto de Novella e baixalas. Entón a xente como que ten na memoria unha cabeza no imaginario de que vai subir cunhas mangueiriñas, acumulalas nun pozo e baixalas pola Arnolla. Bueno, eu vos contar como uns pequenos datos de como é o proxecto este. As mangueiriñas en cuestión son tuberías de 4 metros de diámetro. O sea, eu mido casi 2, pois imaginadevos o que son 4 metros. Estas tuberías inocentes van ir por dentro dunhos túneles excavados de 6 metros de altura. Estas mangueiriñas de 4 metros de diámetro van coller agua directamente de Castrelo, do Encoro. É dicir, esas turbinas van ser potentísimas, van coller todo animal, todo bicho que pase por aí. Unha vez que estas tuberías suban auga ao Coto de Novelle, vaise acumular esa auga nunha balsa de un tamaño de 50 campos de fútbol. Vaise situar, non sabemos a profundidade, eu non a conseguín ver no proxecto, pero esa balsa vai estar situada por encima da terra a 2 metros de altura. Evidentemente, calquera animal que caiga aí, pois vai morrer. Esa non falamos de cambios de clima, como vai afectar aos páxaros, as aves, reptiles, etc. Esa auga vai baixar por unha tubería de 6 metros de altura que vai dividir o terreno en 2 e vai desembocar no río Miño na altura da Arnolla, que a Arnolla está afectadísima, en 3 turbinas gigantescas. O propio proxecto especifica cal é a área de afectación. Bueno, pois esta área de afectación que dice o propio proxecto que dice son 200 hectáreas de viño, de terreno dedicado a viñedo. 1.700 hectáreas a zonas urbanas, 550 de cultivos, hortas, zonas urbanas, etc. E frondosas 750 hectáreas. Creemos que é un proxecto de bastante envergadura como para que non o teñamos en conta. Visualmente, o impacto é bastante, como dicía o Brais, desde aquí, desde Ribadavia, calquer punto do Ribeiro, podemos ver o Coto de Novelles, esas tuberías, vai ser bastante un impacto visual grande. Outro día tamén dicía o Brais, falaba tamén do sapoconcho. Hai un decreto, o decreto 70/2013, do 25 de abril, que protexe o sapoconcho, o galápago europeo. E esa zona de aí, concretamente, está como área de influencia do galápago europeo. Tamén temos a Directiva 92/43 da Comisión Europea, na que indica que todo territorio onde estean implantadas autóctonas, frondosas, como carballeiras, soutos, etc., son zonas de especial protección de hábitats. Entón, isto é ter en conta tamén. Non quero enredarme moito máis datos, simplemente que non frivolicemos, que non pensemos que é un proxecto sin máis, que é un proxecto importante, que é algo que vai impactar, sobre todo socioeconómicamente. O propio proxecto di que vai afectar económicamente a Ribadavia, e temos que analizar seriamente os cambios no clima, os cambios nos usos do solo, o que vai afectar a unha montaña todo o día con camións para diante e para atrás, etc. Tamén destacar que o que dicía ao principio de que sempre beneficia os mesmos, decir tamén que no propio proxecto contémplase que dos 230 millóns que se invirten neste proxecto vai haber expropiacións 500.000 euros. É unha parte mínima, irrisoria. Prácticamente van destrozar o territorio todo, pois prácticamente sin compensar nada a veciñanza. Depois volvemos a replicar. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Bueno, vamos a deixar clara desde o principio a nosa posición. A nosa posición vai ser apoiar as mocións, tanto a do BNG como a de Ribeiro en Común. Evidentemente, por unha
unha cuestión de prudencia, pero tamén hai que decir, ou polo menos, cando menos, a min hai certas cousas que esta toda historia que parece que apareceu agora do día para a noite me xenera moitas dúbidas. Primeiro, me xenera moitas dúbidas no sentido, e quero explicarme ben, a veces estes proxectos non van enfocados a realizarse, vale? Van enfocados a conseguir as autorizacións pertinentes para que esos proxectos se poidan realizar. Parece que estou dicindo unha tontería, pero non o é. É que unha empresa como San Isidro Solar 3 SL, eu vin na prensa, eu falo do que vexo, cunha inversión de 253 millóns de euros, creo que leía, é prácticamente imposible. Porque non hai unha empresa cunha capacidade de inversión dese tamaño que eu coñeza. Si que as coñecemos todos, pero chámanse Gas Natural, Iberdrola e todo isto. E cando falo, sei do que falo, ou polo menos creo que sei do que falo. Por lo tanto, eu non poño en dúbida de que non haxa que opoñerse e, dende logo, facer unha cuestión frontal. O que poño en dúbida é precisamente se será unha cuestión máis dese tipo, probablemente a ver que pasa, que outra cousa. O digo porque, en todo caso, eu que me preocupei algo tamén de ver o proxecto, o pouco que se sabe, non é que discrepe de ti, Surso. O que pasa é que eu coñezo algunhas centrales, nalgúnas desas traballei, e o que fan é aproveitar a auga precisamente da chuvia e non precisamente van a aproveitar a que teña fenosa abaixo, ou neste caso gas natural, e reenviala para arriba, porque entonces sí que empezaríamos a pensar que algo extraño hai en todo isto. Con respecto ás transparencias, claro, eu, sendo alcalde, creo que non descubro nada porque o dixen neste mesmo pleno. E o dixen precisamente, e isto vou a facer a colación do que quero manifestar. Eu recordo que por aquí, sendo alcalde, pasaron uns señores de gas natural para decirnos que iban a enfocar unha nova turbina, esa era a idea, unha nova turbina, unha terceira turbina ubicada na parte de Ribadavia, o sea, onde hai aquela especie de túnel, aquela salida que hai, que foi de obra, pois ali se plantexaba facer unha nova turbina que le chamaba medioambiental, pero evidentemente era para producir. Claro, estábamos a falar de 15 millóns de euros. Digo para que nos demos conta da dimensión do que estamos a falar. Eu naquel momento os puxen aquí e dixen que habían, non sei se alguén o recorda, que había esta intención por parte de Gas Natural e que evidentemente o Concello pois tería que ver cal era esa situación, como era, se cumplía medioambientalmente, se non afectaba evidentemente a ninguna cuestión medioambiental, tal como plantexaban eles, evidentemente, e que o Concello non podía opoñerse a que ningunha empresa presentase un proxecto e o quixese executar ou quixese plantexar pois esa obra, se cumplía a legalidade. E aí vou. Hai algún punto, xa dixen desde un principio que vamos a apoiar, hai algún punto que, dende logo, vámoslo a apoiar, pero non nos fagamos tampouco trampas. Demandar ao goberno central, sea quen sexa, porque aínda non sabemos quen o vai a ser, ou se o vai a ver, pero demandar ao goberno central, ao Estado, quizás será mellor poñelo, porque ao final o Estado non é o goberno, o Estado é unha maquinaria que sigue funcionando. Evidentemente ten que seguir. Pedirlle que rexeite a elaboración do documento é, cando menos, complicado, porque sería algo que non poden facer. Eso sabemos os que estamos na administración. Nos podemos mirar as cousas con mellor ou peor forma ou con máis ou menos cariño, pero o que non podemos facer é rexeitar algo que pode cumplir a legalidade. Non digo que o faga, digo que pode ser así. Por eso digo que hai certos puntos que están ben de cara á galería, pero que tampouco temos que engañar aos cidadáns, que hai cousas que non se poden facer. Todo o demais, dende logo, sí que son cuestións de vontade. E aquí, o que estaba dicindo eu antes do que se había plantexado no Concello de Ribadavia, entra o que vou eu.
Isto se plantexou no ano 2015-2016, quizás viñeron por aquí. Estes proxectos non se presentan nun concello dun día para outro, Quero decir, aquí había xente que tiña que ser coñecedora, e cando falo de xente, falo de responsables políticos, que tiñan que ser coñecedores de que estes trámites se iban a iniciar. O que pasa que non nos fagamos trampas, tampouco. Igual que para o Concello de Ribadavia 10 millóns de euros cun 2% que tiñan que pegar de licencia de obras, se fose caso, eran moitos cartos, pois imaginádevos a quen lle poñen en riba da mesa 253 millóns de euros a Cartella, a Arnolla ou a Castrelo. Eu non sei que alcalde non sabía deste proxecto. Ora, o que si podo dicir é que algún tiña que saber, ou con algún falaron. Entonces, agora decir que non sabemos nada é un pouco complexo, porque estamos nunha tramitación que xa vai, desde o meu punto de vista, tan avanzada, que por eso estou dicindo que isto non é cuestión de fai un mes, Isto se tuvo que presentar no Ministerio fai moito. Eu non sei, eu descoñezo, pero me dá a impresión de que é así. Con isto que quero dicir? Que a miña opinión é que non creo que vexamos nós este proxecto feito, afortunadamente. En todo caso, sí que apoyamos todas as medidas que haxa que apoyar, pero que, xa digo, hai a min certas cousas que me xeneran bastantes dúbidas. E hai certas actitudes que tamén me xeneran dúbidas. Por eso, decía Brais, e non sei a que se refería porque iso é verdad que non o sigo, que a veces os alcaldes ou hai concelleiros que teñen distintas opinións. Evidentemente. Decía Xurxo antes, home, non xenera beneficios. Bueno, que lle pregunten á alcaldesa de Cartelle por ter ali a subestación, se lle xeneraba beneficios. Tanto era así que cada Navidad regalaba a cada veciño un regalo de Nadal, por poñer un exemplo. Claro, 10 de 11, sempre é así, sabes? Entón, xenera beneficios. Outra cousa é quen e como. O conxunto da ciudadanía igual non. Iso tamén é verdade. Pero, bueno, en todo caso, nós vamos a apoiar as mocións. Xa digo, eu creo que debemos informarnos ben todos e non desinformar. Non digo por nós, senón porque a veces a xente, se queremos que nos faga caso, ao mellor temos que ir a algo en concreto. E cando teñamos máis información, tamén podremos ao mellor informar máis a xente. Porque senón, aos veciños de Ribadavia, moito me temo eu que, ao mellor estou equivocado, pero pouco lle vai importar se afecta a Castrelo máis que a Ribadavia, se afecta a Arnolla máis que a Ribadavia, porque, por desgracia, nesta comarca o sentimento é ese, non? En todo caso, información máxima que podamos recabar, eu lle pediría á alcaldía que, evidentemente, é quen poida recabar máis, por moitos motivos, e que cando teña máis información da que poidamos ter, que a poña a noso coñecemento, porque así tamén podemos dar maior información e iso é bo para todos. Nada máis. Gracias. Bueno, a verdad, a nosa casi se foron complementando casi todas as intervencións e, bueno, a nosa vai un pouco tamén encamiñada primeiro, que dicía tamén Nacho, non só fixándonos en cada punto en concreto, sino máis ben no que explicaron os autores das mocións, non? Pois un pouco que é a visión general de que é un proxecto que obviamente a calquera lle pon un pouco os pelos de punta, non? Entonces, basándonos neso, pois imos votar a favor das mocións, de ambas as dúas, para intentar eso, pois que recoller un pouco máis de información e ter un pouco, porque ao fin e ao cabo vai un pouco no que dicía Nacho, non? É un pouco complicado, eu vin tamén o anteproxecto e a verdad que, oi, non é máis, levache máis tempo comentar os millóns de euros que costa que a lelo. Entonces, nada, simplemente eso, votar a favor, estamos de acordo en que necesitamos máis información, tanto nós como os veciños, porque, bueno, ao fin e ao cabo, nós estamos aquí representando que a ciudadanía quere. Entón, nada máis, gracias. Moitas grazas, quenda para Ribeiro en Común. Ben, moi breve, agradecer evidentemente aos grupos que manifestaran o apoio ás mocións, ao fin e ao cabo veñen a dicer o mesmo, pero evidentemente sin ánimo de polemizar en absoluto, xa que parece que hai consenso, si facer un par de apuntes, máis que nada matices.
En primer lugar, respecto á financiación, bueno, unha cuestión que é allea a esta institución, non? Evidentemente non sabemos como se vai a financiar, pero todos sabemos e temos, creo que na retina, proxectos que parecían que non se iban a facer e de repente, justamente agora, neste momento, donde, e por iso eu na miña intervención facía a diferencia entre proxectos de enerxías renovables e diferenciar das sustentables, e que justamente as de enerxías renovables son as que están collendo e captando fondos europeos. E o digo porque, evidentemente, concordo con Nacho no que é un proxecto mastodonte e veremos se se leva, pero é que justamente neste momento son os proxectos que se están financiando, por desgraza. Por iso, creo que tamén o BNG actúa nesa liña e nos asusta un pouco que se poida levar a cabo, por moi mastodóntico que semelle. Segundo, os beneficios son inexistentes, fundamentalmente porque calquer beneficio, sexa unha empresa, sexa un concello, sexa na propia economía familiar, se o impacto negativo é superior ao beneficio, o beneficio non existe, máis ben existen problemas, agravios, impacto territorial, impacto ambiental, impacto social, impacto de todos os tipos. Non sei, evidentemente, e o digo sin ningún atisbo de polemizar, pero non sei se no curtopracismo no que se move algún alcalde e algún concello, e o digo porque foi público e notorio, polo menos eu o escoitei na cadena SER, o alcalde de Castrelo, decir que podía ser unha oportunidade de progreso e que o único que estaba pedindo basicamente era que a luz se lle reducira aos veciños. Ben, é certo, nos isto podemos reclamalo a nivel de política enerxética da Xunta de Galicia, que é inexistente, por certo, neste país. Podemos falar de que esa é unha reivindicación para un coro de Castrelo de Miño, donde, bueno, xa existe ese proxecto, xa está en marcha, bueno, pois agora hai que asumilo. Ben, pero non para semellante macrobalsa e co impacto que vai a ter. Desde logo, o diñeiro que deixen en obras ou o diñeiro que deixen en tasas e impostos municipais, ben, pode parecer moito, pero para Castrelo, Arnoia e Cartelle, perder o Coto de Novelle, con todo o que iso implica, basta con pasarse polas súas webs e con todos os respetos do mundo, non son Ribadavia e desde logo se presumen de moitas cousas, o Coto de Novelle, os tres presumen do Coto de Novelle. Por non falar xa dos seus antepasados, da historia que hai, da festa das romerías que ali hai, é dicir, hai toda unha componente, como xa dixen, desde o século X mínimo. Entonces, isto, non sei se este diñeiro se pode comparar con todo o que se pode perder. Desde logo, para min, iso é un problema. E digo isto das grandes movimentos financeiros que hai, porque hoxe mesmo salía no digital Economía Digital de Galicia, que, o dueño de Greenalia, que é unha desas empresas de portas giratorias nas que acabou unha exconsellera do PP e que colle moitos concursos dos eólicos, pois vai inxectar 3 millóns a fábrica Altri en Palas de Rei. Insisto, estes proxectos sempre parece que son demasiados, que están moi lonxe, que non se van a facer, pero estes raposos que se dedican a esta macroeconomía e desde logo non viven no Ribeiro e lle dá igual a esta comarca, evidentemente só ven beneficio. E menciono porque esta empresa Altri, entre outras cousas, con esta excusa de que vai a fabricar tecidos en teoría da pasta vegetal, na realidade o que hai detrás é a prohibición en Portugal da plantación de eucalipto, hai esa moratoria, e que en Galicia non hai. Despois, cando haxa impacto medioambiental con estas plantacións de eucalipto que en Galicia sigue existindo, e por iso veñen aquí, e por certo, no Parlamento todos os grupos, agardo que seguramente haberá rectificación, pero todos os grupos votaron a favor disto, cando o que hai detrás, bueno, hai un macroparque de eucaliptos, e que hai detrás dos eucaliptos? Incendios. Ben, quero dicir con isto que parece que non está, que é mastodóntico, que é irrealizable, que vai a ser moi difícil de realizar, e despois aparecen as Greenalias do mundo, aparecen as grandes aseguradoras, que son as que están
Normalmente, detrás destas grandes inversións, aparecen fondos europeos e nos atopamos ao problema de que despois é demasiado tarde. Concordo tamén con Nacho no sentido de que é probable que isto empezara antes. É probable. Evidentemente, Ribadavia non ser un municipio no que está asentado, desde logo aquí a este municipio non chegou. É probable que a Castrelo, a Cartello, a Arnoia, sí, ou ao mellor non. Sea como sea, eu creo que antes non podemos volver o tempo para atrás. En todo caso, que este acordo sea unánime é un bo paso. Na nosa proposta de moción e de acordos decíamos, ademais, que se trasladen, que o Concello se persone con alegacións, que ainda estamos en plazo, e, por suposto, que se lle dé traslado a outras institucións, tamén a outros concellos, porque o bo sería que a comarca do Ribeiro fora unida a esta reivindicación e non fora só Ribadavia, sino fora unánime a defensa do Coto de Novelle. Sin máis, moitas grazas a todos. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Nada, moi brevemente. Gracias a todos por apoiar a moción, a todas. Realmente eu imaginábame que iba a votar a favor, porque si vos conozco, creo que todos nos gusta vivir neste lugar. Creo que nos gusta vivir nun medio sustentable, que nos gusta o medio ambiente, que, bueno, tiña esa confianza. Non sei cando se empezou este proxecto, Nacho, reconozco que non teño idea, nos alzamos a voz cando nos enteramos, que non hai outra alternativa. Olvidouseme un dato, a relación do que dicía Nacho, que a balsa vai ter 3 billóns de litros de auga. O proxecto, que eu digo como proxecto, o que se vai a facer non sei o que vai facer, pero 3 billóns de litros de auga non chove tanto como para 3 billóns de litros de agua. Non sei canto chove en Ribadavia, pero bueno, é bastante, porque esa balsa podría romper, bueno, non é o crítico que dices, Nacho, simplemente para matizar que o proxecto que hai encima da mesa é un proxecto mastodóntico. O que vayan facer, se é posible ou non, eso xa non sabemos, esperemos que non sexa posible. O que presentaron é bastante complexo, creo que non nos interesa a ningún de nós, porque, como decía tamén Brais, os custes son máis altos que os beneficios. Para a empresa, evidentemente, non, que non faga, vai ter beneficios. Os custes vamos pagar nós, que somos que vivimos aquí. Pois nada máis, moitas gracias a todos. Moi ben, moitas grazas. Entendo que xa isto dámolo como turno de peche dos autores da moción. Nada, simplemente sinalar que eso, como tal e como se recollen as mocións, pois nos personaremos como para recibir toda a información posible do proxecto e presentar alegacións que sexan oportunas e demais. E pasamos, polo tanto, a votación, que temos que votar por separado as dúas mocións. En primeiro lugar, a moción de Ribeiro en Común, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E agora a moción do BNG, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade tamén. Pasamos ao punto sexto da orde do día, que é recoñecemento de compatibilidade a traballadores. Que a Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda, Promoción Económica, Emprego, Urbanismo, Vitivinícola e Obras, na súa sesión de data 21 de setembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: recoñecer a don Ramón Vilagarrida, persoal laboral do Concello de Ribadavia con destino ao GEP, a compatibilidade para o desempeño das actividades solicitadas. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a por o PP, resérvase para o Pleno, PSOE, BNG e Ribeiro en Común. Señor secretario, non sei se os grupos queren intervir sobre este punto. Non, pois pasamos á votación. Votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, unha abstención. Queda, polo tanto, aprobado este punto sexto. Punto séptimo, nomeamento vicepresidente do Consello Municipal de Deportes. A Comisión de Cultura, Educación, Deporte e no Turismo e Termalismo, na súa sesión de 21 de setembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: proponse o nomeamento do concelleiro don Francisco Javier Pousa Carrera como vicepresidente do Consello Municipal de Deportes. Sometida a votación a proposta, votos a pro o PP, resérvanse para o Pleno, PSOE, BNG e Ribeiro en Común. Deuse conta xa tamén deste nomeamento no Consello Municipal de Deportes. Non sei se os grupos queren comentar algo ao respecto, que entendo que non. Pasamos a votación. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 6 abstencións, queda polo tanto aprobada a proposta. E pasamos agora ao punto número 8, que é proposta de acordo de Rueiro, Camiño da Congostra. A
Comisión de Servicios Municipais, na súa sesión de data 21 de setembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: dar de alta no Rueiro de Ribadavia as seguintes rúas: Camiño da Congostra, coa delimitación que se sinala no plano asunto. Notificar o presente acordo ao Instituto Nacional de Estadística e realizar os trámites oportunos ante a Oficina do Catastro. Notificar o presente acordo a Correos, Notaría e Registro da Propiedade. Sometida a votación a proposta. Votos a pro o PP, reservanse para o Pleno, PSOE, Bloque e Ribeiro en Común. Gracias, señor secretario. Non sei se os grupos queren falar algo sobre este punto. Non? Ben, pasamos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Non hai abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a proposta. Pasamos agora a Deputación colabora co Concello de Ribadavia no proxecto de rehabilitación do antigo matadoiro. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda, na súa sesión de data 21 de setembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia reitere a Deputación de Ourense a solicitud realizada en 2022 e 2023 para conseguir a súa colaboración no proxecto de rehabilitación do edificio do antigo matadoiro iniciado na anterior legislatura. Que a Deputación Provincial colabore co Concello de Ribadavia na mellora do edificio do antigo matadoiro como novo espacio público de Ribadavia. Votos a pro, Ribeiro en Común, reservanse para o Pleno, PSOE, Bloque e PP. Ribeiro en Común. Ben, grazas. Bueno, a moción creo que xa foi explicada en comisións, tamén o anunciamos en prensa e en redes. É unha das propostas típicas que fai o noso grupo, de propostas en positivo, propostas que ademais veñen do traballo anterior nas labores de goberno, na coalición que tiñamos, e evidentemente entendemos que un proxecto que o noso grupo leva reclamado reiteradas veces, que se logrou por parte do anterior goberno unha subvención, que este proxecto se presentou reiteradas veces tanto na Xunta como na Deputación Provincial, que a Deputación Provincial nunca quiso colaborar nos últimos anos neste proxecto, a pesar de que se levou, dicir, cando entramos no goberno das primeiras proxectos que encargamos ás arquitectas municipais, un deles foi este. Se logrou ainda no 2022, se acaba de executar, quedou moi ben, por certo. Quero darlle os parabéns á empresa que o executou, por lo menos o noso grupo nos gusta moito, e evidentemente, como dicíamos na moción e como xa anunciamos no seu día, este é un proxecto que evidentemente queda, lle falta a segunda fase. A segunda fase sería a parte interior, sería a dotación de mobiliario, de recursos, evidentemente, todo o que é luminarias, saneamento, todo isto, non? Evidentemente, somos conscientes que tanto moitas asociacións están demandando uso de espazos. Xa adianto unha cousa: este grupo non está pensando na banda a Lira, xa o adianto. E esa asociación da que nós non queremos falar, pero nos vamos a ver obligados a falar no futuro. Pero non estou falando este grupo da banda a Lira, da directiva. Estamos a falar de asociacións que tamén necesitan dese espazo, e que poden ser múltiples, e que poden ser plurais, e que son asociacións que saben cohabitar en espazos e compartilos e saber convivir con outras asociacións. A esas nas que o noso grupo está pensando. E nos entendemos que, desde logo, pode ser tamén un novo centro cívico, un novo espazo. Está no barrio de San Francisco, está pegada a San Francisco, está frontal ao casco histórico. Bueno, para nós podría ser unha zona e unha especie de punto a partir do cal empezar a dinamizar toda esa parte da Ribeira. E quero mencionar tamén outra cousa: nos entendemos que isto é factible. O Concello, ademais, coincide que no erro da modificación, no erro administrativo da documentación anterior, recorda que o Concello puxo 11.000 euros, a Xunta puxo unha parte tamén importante, e evidentemente creemos que de xustiza pedirle á Deputación que, da mesma maneira que colabora en concellos moitas veces de menor entidade e con menos necesidades que o noso, creemos que sería xusto e necesario
así o fixera. Evidentemente, pode ser usado para moitas cousas. Pode ser usado para concertos, pode ser para exposicións, pode ser para sala de usos múltiples. Ten moitas potencialidades e darlle vida a unha parte de Ribadavia que está moitas veces olvidada. Esa era a vocación do noso grupo cando reclamábamos, esa foi a vocación do goberno cando realizou o proxecto, e desde logo, creemos que esa zona só se poden facer cousas boas porque francamente leva demasiados anos abandonada. Insisto en que é unha vocación de proposta en positivo e agardemos que non só salga aprobada, sino evidentemente que despois se cumpra por parte da Deputación. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Ben, pois o BNG efectivamente vai votar en positivo e vai apoiar. E dentro do noso grupo xa temos demandado en moitas ocasións que nos parece non só importante, senón que debería ser así, que a Deputación e a Xunta colaboren cos concellos que, como noso, non teñen os recursos suficientes para abordar certos temas. Eu, nese senso, quería decir que, evidentemente, este edificio vai quedar moi bonito, porque todos os edificios que se rehabilitan pois quedan ben, e boa falta lle fai a Ribadavia, pero tamén quería lembrar, xa que agora estamos, como decimos, empezando este novo curso político, que edificios que temos maravillosos, como é o noso edificio da Alameda, onde estaba o colexio, que está caéndose a trozos cada vez máis porque había proxectos pensados por todos os grupos para ese edificio e non sei a que se está dedicando de momento. A estación e os seus edificios, como tamén no seu momento demandou o BNG, un proxecto para ali, o grupo de goberno que agora está tiña outro, tamén queremos saber, porque se nos están quedando edificios baleiros obsoletos e caéndose nos a trozos, e a sensación que dá de abandono. Antiga sede do Consello Regulador, por o que teño entendido agora xa hai algunha actividade que se vai realizar ali por parte de algunha asociación, por o que vin anunciado. Centro social que está un edificio tan grande, creo que só ven un podólogo unha vez a semana. San Francisco, que tamén tiñamos un montón de todos de proxectos. Entón, quero decir que necesitamos, efectivamente, moitos proxectos e moita axuda de outras administracións que poden, para nós, calquera edificio, calquera que se vai arranxando, que se poida utilizar para a cidadanía ou para sempre vai ser benvido. Entón, o noso apoio vai ser a favor da moción. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Sí, nós tamén vamos a apoiar a moción, pero máis alá do espírito da moción, que nos parece ben, creemos que chegou o momento de rematar con este tipo de mocións, non por a moción en sí, que a moción, xa digo, está ben e vai enfocada a un bo fin, pero digo que a ver se dunha vez rematan este tipo de mocións por parte de todos, porque, explícome, para o noso grupo ten que ser así, porque a moción o que dice é para que a Deputación colabore co Concello de Ribadavia no proxecto de Non, é que non temos que traer mocións aquí deste tipo. Non había que traer mocións a este Concello nin a ningún Concello desta provincia deste tipo. É moi fácil. A ver se dentro de eu creo que máis pronto que tarde, pois os concellos temos a posibilidade de cofinanciar as cuestións que nós consideremos que son as máis prioritarias e as que máis nos interesan, a través dos fondos equitativos xustos e dun reparto xusto que ten que facer a Diputación Provincial de Ourense. Entonces, eso como se fai? Cun plan único. Por eso digo que a ver se dunha vez, esta vez sí que vai a ir, pero non porque o Partido Popular queira, que eso tamén yo adianto así á cidadanía, non é porque o Partido Popular lle entrara esa necesidade de facer un plan único, é porque non teñen maioría e mañá ademais se vai explicitar na propia sesión da Diputación. E a partir de aí hai que negociar. Dende logo, eu doulle un voto de confianza a este novo presidente. Por suposto,
pero ao presidente lle asisten razóns como esa. Esa é a primordial. A partir de aí, isto creo que se vai a producir, xa o digo, na outra condición que teño de diputado provincial, sei do que falo, evidentemente, creo que se vai a producir máis pronto que tarde. Entón, podremos acabar con este tipo de mocións. E xa digo, a moción nos parece caída, nos parece ben, coincido plenamente no que decía Brais, nos parece un espacio tal. Tamén coincido, de todos é sabido, porque tamén se cando Brais o dice, porque tamén se empeza a falar deso, pola rúa, todos sabemos, hai máis asociacións con necesidades neste concello, que unha asociación que leva reiteradamente tendo aportacións deste concello sistemáticamente e mal utilizándoas. E mal utilizando, ademais, a posición que teñen como asociación, que se debían dedicar a facer o que teñen que facer e non a facer outro tipo de cousas. E digo a Lira tamén, o digo así de claro. Non digo a Lira, os componentes, senón aqueles que a dirixen. E todos sabemos de que estamos a falar. Pero dito eso, nós, dende logo, a exposición nos parece boa, a función nos parece boa, esperemos rematar con isto. Unha cousa que dixo Maite e que me parece... Ademais, así acabamos dunha santa vez de ter un segundo debate sempre da Diputación aquí, porque a min, que eu, o digo a modo de broma, non? Pero que sempre vou a ter ao día seguinte alá, pois un pouco xa é un pouco aburrida ás veces. Eu creo que se a Diputación fai o seu traballo e o fai ben, pois dende logo teremos isto. Pero decía Maite que demandamos que colabora a Xunta, que colabora a Diputación. Claro, é que non tiñamos que demandar, é que o que tiñan que facer é cumplir, como dicen eles, estes últimos días, que nos están enchendo a todos a cabeza con que a igualdade entre españois, que hai que cumplir a legalidade, que hai que cumplir cos fondos, mañá se vai debatir longamente deso, que hai que dar os fondos equitativamente, xustos, que sean repartidos a todos os territorios por igual e todo o demais. Home, que o digo o Partido Popular nesta provincia, pois é un pouco curioso. Por eso digo que, a ver se é así, porque claro, os españois, que somos españois, galegos e ribadavienses, somos iguais os de ahora que goberna o Partido Popular cos que eran fai 20 anos. E seguramente as cuestións non van chegar por igual, verdad? Entón, iso é o que ten que pasar. Porque un alcalde que sea do Partido Socialista, que hubo un durante 20 anos e unha, non ten por que estar demandando o que lle corresponde a un concello igualmente que un do Partido Popular, digo mesmo. E iso é o que ten que existir. E, polo tanto, por iso digo que o espírito da moción nos parece ben para esta en concreto, ademais tendo en conta que aínda non se cumpliu o que eu espero que se faga, pero esperemos dunha santa vez que este concello pois tamén teña o que lle corresponde. E ollo, tamén o digo, o que lle corresponde, non máis do que lle corresponde por ser do Partido Popular, igual que non ser que lle toque máis por ser do Partido Socialista se mañá o Partido Socialista goberna esa institución, e que ten que ser a cuestión recíproca, porque así a todos nos irá un pouquiño millor, e todos os alcaldes podrán facer o traballo, e alcaldesas podrán facer o traballo un pouquiño millor que se non son da corda do Partido Popular nesta provincia. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, como ben apuntaba Brais, as obras remataron esta semana e, bueno, claro, só iba contemplado o que é o por fora e o tellado, o sea que, bueno, por exemplo, faltanlle ventanas, as portas e, bueno, un pouco de luz, un pouco de deixalo un poquinho máis que nada de vista. E, bueno, en eso estamos traballando en conseguir financiación non só da Diputación, senón de outras administracións, polo tanto, o noso voto vai ser a favor. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para Ribeiro en Común. Ben, moitas grazas. Sobre todo, grazas a todos os grupos porque se aprobe por unanimidade. Creemos que cando se ten responsabilidades de goberno, pois, como mínimo a un e a unha e a todos os que algún día pasaron por eso, creo que lles gustaba
rematar os proxectos e que os proxectos quedaran finalizados, polo menos, da mellor maneira posible. Nese sentido, nos evidentemente facemos propia esta obra, porque evidentemente lle puxemos moito. Oxalá lle puderamos poñer máis, non? Insisto, porque é certo o proxecto que se presentou falta mobiliario, falta luz, faltan darlle esa utilidade final e por eso traemos aquí esta moción. Evidentemente nos entendemos o que quiso dicir o portavoz do PSOE no bo sentido, pero tampouco vamos ahora a abrir aquí un debate sobre financiación das administracións locais, non? Algo que, por certo, é unha débeda pendente da parte administrativa española, de todo o sistema local español. É un desastre. É un desastre porque, e máis en Galicia, onde eu creo que non hai un blindaxe financeiro dos concellos, lle canto as competencias do mundo, e agora, ademais, eu creo que nos dá máis legitimidade de decir estas cousas ao non estar no goberno, porque obxectivamente é así, a todos os concellos lle can todas as competencias, todos os marróns, todos os problemas, e, sin embargo, nunca can con financiación. Tranlle competencias, cada lei sempre implementa, sempre obriga a implementación aos concellos, pero nunca ven debaixo dun brazo con diñeiro. E despois sempre caímos na financiación partidaria, non? Aquí na provincia de Ourense, no baltarismo ou no neobaltarismo, eu xa anuncio, Nacho, que non teño ninguna expectativa positiva co novo presidente, xa cho adianto, non porque xa basta con ver os nomeamentos que fixo a dedo, donde, bueno, evidentemente é máis do mesmo, non? É máis do mesmo. En todo caso, no único que teño fe é que algún día a ciudadanía, pois evidentemente, o saque dai, visto que as forzas da oposición non se deron posto de acordo que sea a ciudadanía. En todo caso, máis alá diso, o noso grupo teno claro. Mentras non exista un mundo perfecto, un mundo onde as administracións locais estean ben financiadas, nós, eu creo que a obriga de todos os concelleiros deste municipio, sea no goberno ou na oposición, estamos obrigados a traer a este pleno reivindicacións e demandas en favor do noso municipio e da nosa sociedade. E este é o único afán, é o único. En todo caso, é certo que temos moitos edificios sin utilizar. Aquí se mencionaron dous que eu creo que é importante recordar dúas cousas. Primeiro, hai un proxecto, non sei se conxelado ou desconxelado ou en vías de desconxele, pero hai un proxecto para levar a nova Galiña Azul para o Colexio da Alameda. Colexio da Alameda que se está usando, ou polo menos se estaba usando hasta fai pouco, por a banda Alira, curiosamente. E tamén por algúns veciños que usaban para outras tarefas culturais. E existe o edificio do Consello Regulador que, independentemente de si puntualmente se vai para ali algunhas asociacións ou veciños a facer actividade, o certo é, e o digo porque eu coñezo moi ben e porque tamén se presentou un proxecto, está presentado, de feito é unha das preguntas que o noso grupo trae nese punto, está proxectado no Ministerio de Cultura un proxecto de rehabilitación dese edificio polo goberno de coalición de PSOE e Reunión Común na anterior legislatura, e agardemos que salga beneficiado para facelo, porque unha cousa é ir uso puntual do edificio, pero ese edificio non está para meter ali asociacións, como, por certo, soltou en prensa e anunciou o PP no seu anterior mandato de que aí va a ser a casa das asociacións. Ese edificio non está para meter asociacións. Insisto, no verao sí, ou no inverno non é nada cálido, bueno, puntualmente, insisto, ben se pode meter, pero vamos a ver o percorrido que ten o proxecto que o anterior goberno presentou, que eu creo que é moito máis ambicioso que meter ali puntualmente as asociacións. En todo caso, calquer uso puntual, sesa da Alameda, sesa do Consello Regulador, está ben, a nos parece ben, por suposto, pero desde logo non contrapón nin é incompatible con este novo local que debería ser novo local social, pode ser novo local para asociacións, pode ser un uso versátil, que eu creo que quedou moi ben, reitero os parabéns á empresa que o executou, e agardo que o novo goberno, sexa dunha maneira ou doutra, lle dé a continuidade deste proxecto do anterior goberno e acabe este proxecto, pois, como a todos nos gustaría. E
xa que se vai aprobar, tamén pido como rogo case que o novo goberno tamén centre un pouco máis a atención. É certo, e fago autocrítica, desde logo nós non o conseguimos de mellorar esa ribeira, o conseguimos a medias, ou polo menos estou seguro que se tuveramos 4 anos por diante o conseguiríamos, por falta de tempo foi. En todo caso, que se dé a continuidade á mellora desa ribeira, a melloras en San Francisco, melloras peatonais tamén, e o teño tamén como rogo que se lle reclame tamén a Adif que continue coa limpeza da ponte do ferrocarril, que o noso grupo e o PSOE, desde logo, anunciamos como algo bo e que agora se quedou nunha minúscula fase que se nos anunciou a propia Adif, o dixo públicamente, o proxecto así está, de limpeza integral de toda a ponte e parece que quedou un pouco atascado. Agardemos que esa zona, que eu creo que merece moito máis, se xa posible. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación da moción. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Ben, pasamos ao punto 11, que é mocións de urxencia. Nos temos por parte do Goberno un asunto de urxencia que deixamos en riba da mesa aos grupos. É unha cuestión de trámite que é a inscripción no Rexistro Municipal de Asociacións da Asociación Anaquiños de Francelos, que foi a petición propia da asociación. Entregaron a documentación no Concello Antonte e por eso o levamos pola vía de urxencia e non o pudemos levar ás comisións. Proponse a adopción do seguinte acordo: proceder á inscripción da Asociación Cultural Anaquiños no Rexistro Municipal de Asociacións do Concello de Ribadavia. Temos que votar en primeiro lugar a urxencia para incluílo na orde do día. Votos a favor. Queda aprobada a urxencia e agora votamos a inclusión da asociación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Ben, algunha outra moción de urxencia? Non hai. Ben, pasamos ao turno de rogos e preguntas. Quen dá en primeiro lugar para Ribeiro en Común? Ben, grazas. O máis breve posible, ainda que eu creo que vamos moi ben de tempo, son das 9:15. En todo caso, nos temos aquí algunhas apuntadas que para nós, desde logo, é importante. Un dos rogos vai a ser, ademais de que se reiterara as contas da Festa do Portal cando estean, xa se o dixemos nas comisións, antes de se finalizaran, e solicitamos que para as próximas festas, se o Concello de novo vai a poñer barra con bar, pregamos que se faga unha convocatoria pública, ou se lle ofreza tamén de maneira pública, por suposto, a todos os clubs, as asociacións do municipio, e non só a uns poucos, ou desde logo que non queda a uns poucos hosteleiros, desde logo que non queda nada ben e que ainda encima se un negocio no que pertence o membro do goberno un dos beneficiados. Digo, non queda nada ben, desde logo esa é a opinión do noso grupo e algunhas queixas que o noso grupo recibiu. En todo caso, creo que estas cousas, para non tampouco perxudicar a ninguén, é dicir, estar no goberno pode ser compatible, non nos parece mal, pero si se fai de maneira pública, darlle oportunidade a todo o mundo. Reiteramos, como xa fixemos en comisións, que se realicen as obras da Porta Nova, a nos gustaría, polo menos, recordar tamén, como xa dixemos, que o 30 de outubro vence o plazo da subvención e, bueno, a non ser que agora a Ribadavia sea un concello millonario e bollante, pero creo que tampouco estamos para tirar as subvencións conseguidas que caro lle costou o anterior goberno. Reiteramos a petición de xuntanza cos clubs deportivos en canto a esa información sobre a obra do pabillón, xa o dixemos tamén no Consello Municipal de Deportes, nos parece tamén sustancial, que non haxa algúns que teñan máis información que outros, tamén isto é importante ter certa delicadeza e tratar a todo o mundo por igual. Facemos un rogo ao señor alcalde para que rectifique as declaracións públicas feitas en prensa, polo menos en algunha prensa que saiu respecto á obra da Veronza, unha vez que se nos entregou o venres o informe de patrimonio e dá razón, polo menos o que afirmábamos Ribeiro en Común desde o primeiro día, non? Donde dixemos que o proxecto non contemplaba tal aberración que ali se cometeu e que evidentemente o alcalde dixo que sí, que eso era unha cousa do proxecto anterior. Este informe o desminte. En todo caso, que sí é responsabilidade do goberno é vixiar as obras
Eso sí que é unha competencia do goberno, non do anterior, do actual, e eu creo que é algo que non se fixo, e facer ese tipo de declaracións cando sabes perfectamente que non é real, bueno, desde logo para nos non é ético, e o que si pedimos é unha rectificación que eu creo que é o máis honesto. Quedan 4 anos por diante, tampouco vai a ter ningún tipo de custe político nin electoral, e eu creo que sería o máis honesto. En todo caso, tamén pedimos que se reforce a limpeza de parques infantís, por obra e gracia e casi maxia. Todos os paparachis que había do Partido Popular desapareceron, deberon quedar sin carrete ou deberon quedar a Cámara, igual lles quedou na casa, pero o certo é, e tamén o digo como autocrítica dun goberno que moitas veces, é certo, nos non teñamos esa competencia, era un goberno de coalición, non pertenecía ao noso grupo, pero hai que fazer autocrítica, e moitas veces non estaban tan limpos como, polo menos, o noso grupo nos gustaría. Pero tamén é certo que os que tiñamos competencia de goberno, PSOE e Reunión Común, non andamos con estas demagoxias, ni con esta deslealdade, por certo, que sí que tivemos que soportar. En todo caso, o fago en sentido positivo. Eu, por motivos obvios, vou aos parques infantís e creo que é mellorable, é dicir, a veces están ben, outras veces están bastante mal, e ás veces incluso é do mal uso ou de que as cousas están bellas, pero bueno, é simplemente un requerimento. Creo que tampouco é nada do outro mundo, é unha petición creo que bastante normal. Tamén solicitamos se faga cumprir no que se poida a normativa de estacionamento, na zona azul e na zona verde, e sobre todo na zona verde no sentido de que moitas veces os que somos residentes no casco histórico nos atopamos coches que nin teñen tarxeta, nin a teñen tramitada, nin teñen o papel impreso de que está solicitada, e, bueno, creemos que eso se corrixe simplemente, evidentemente, facendo cumplir a norma, que a veces, claro, traeche inconvenientes e rifas con algún veciño, pero se estamos, a norma hai que cumplila. Polo menos os gobernos deberían estar para iso. Tamén queríamos solicitar, xa o dixemos antes no anterior punto, que o goberno lle requira a ADIF a cuestión de darlle continuidade á limpeza da Ponte de Ferro. Teño que decir, e desde logo non é culpa do actual goberno, só faltaría, que xa están aparecendo ervas nunha obra que recentemente en teoría se fixo, cousa que non é culpa do actual goberno, tampouco da anterior. Bueno, pois a obra non se executou como eu creo que se debería executar. En todo caso, esas pequenas eivas que poden surdir e ese requerimento para que darlle continuidade. E tamén temos algunha pregunta, se ten a ben responder, senón tampouco teñen en absoluto presa, pero como é pleno, parecenos pertinente. Primeiro, se hai a información sobre o proxecto mencionado antes polo noso grupo sobre o BIC, sobre a subvención do Ministerio de Cultura de 2,5 millóns de euros, entre eles a sede do antigo Consello Regulador. Tamén se hai información sobre o proxecto conxelado que dixen antes da nova gardería no edificio do Colexio da Alameda, tamén todos público e notorio que existía e que se parou no seu día. E queríamos preguntar se vai haber obras na Casa da Cultura. Temos información de que a banda Lira quere facer ali un almacén ou algo así. Queremos saber a que obedece, como é, se iso se vai levar a cabo, ou se, bueno, nos entendemos que é certo que coordinar espazos compatibles é sempre difícil. Nós, desde logo, vamos lle dar o apoio ao goberno para que se manteña, se lle dé a continuidade á xestión na Casa da Cultura. Creemos que foi moi boa na anterior mandato da nosa compañeira Paula, e se é así, e hai continuidade, o goberno vai a ter o noso apoio. En todo caso, nos gustaría que se nos respondera a pregunta, e tamén nos parece ben que se busque un sitio a calquera asociación, tamén a banda Lira, tamén van a ter o noso apoio, a pesar de que só recibimos guerra sucia por parte de algúns, de fabas contadas desa asociación, fabas moi contadas. A maior parte da asociación é honorable o seu labor, a súa labor, mellor dito, e
todo o noso apoio, pero é certo que sempre hai quen aproveita as festas parroquiais ou calqueres micrófono para criticar cando alguén non se pode defender, e isto que lles pasou reiteradas veces as esquerdas con representación neste Concello, as esquerdas con goberno, quería dicir. En todo caso, nos gustaría ter información se vai haber obras e se se vai a haber algún cambio de ubicación da Lira. En todo caso, bueno, insistimos e sin ninguna, con toda honestidade, unha asociación máis e teñen tamén dereito aos seus espazos e vamos a defender que teñan dereito a eses espazos sempre que, evidentemente, non perxudiquen ao correcto funcionamento de concellerías de outras áreas e de outras asociacións. En todo caso, esas son as preguntas. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Dos rogos tomamos nota. Ao respecto das preguntas, no referente ao proxecto do casco histórico, de momento non está resolta a convocatoria. En todo caso, lle pasaremos máis información por escrito. O mesmo respecto ao tema da nova gardería no Colexio da Alameda, pasaremoslle unha resposta por escrito. E no punto 3, no que falaba da Casa da Cultura e utilización por parte o sea, unhas obras, estáse valorando, e é certo que sí que estamos valorando a posibilidade de habilitar un almacén coa intención de que cando a Lira faga ensaios grupais poida utilizar o auditorio e entón teñan un espazo para guardar o material sen interferir precisamente coa aula de percusión, que era un dos grandes problemas que había anteriormente pola convivencia entre os diferentes colectivos. Entón estáse valorando esa posibilidade, pero de momento aínda non está pechado, pero sí é certo que se está valorando. Grazas. Quenda para o BNG. Que tal, boas? Un rogo, creo que é conxunto para o Miguel e para a Yoli, non sei moi ben. Costa moito facer este rogo porque me parece unha idea que me encanta e que queríamos levar a cabo cando tuéramos nos a alcaldía. Pero como faltan 4 anos aínda, 3 anos e pico, pois vou a dicir xa. É un proxecto que temos nós no instituto, que hai o bacharelato de artes, aquí tamén hai en Ribadavia. Entonces son os rapaces de artes que fan dibuixo técnico, están no mundo da arte, encárgase de facer murales, grafitis. Dase a idea e eles levan a cabo moi ben, ademais, eles están encantados. Entón nos ocurriusenos que na porta da vila, na parede esa que xa pedimos o rogo esta última vez, sabes, sería un do Xudi, bueno, por onde se vai? A porta da vila, a plaza esta que se restaurou ano pasado, que ten esa parede de aí, pois creo que podíamos organizar un concurso de ideas aos rapaces de artes e pois colevan. Non se parece, é fácil, é fácil. Vale, bueno, pois que se estudie, porque é unha maneira de solucionar ese problema desa parede de aí, que eu paso por aí sempre, porque aparco lendo das caravanas e parecen doima vista, e por outro lado é unha maneira de involucrar os rapaces no cuidado do patrimonio histórico. Entón, pareceme moi boa idea, se queredes levar adiante, pois estaría guai. Outra para ti, Yoli, reiterar tamén a petición de información das festas, porque nós sí que vamos facer unha pequena crítica, porque vemos que sospeitamos que subiu moitísimo o orzamento das festas, e ao final a política redúcese en ter contenta a hostelería e traer orquestas. Creo que hai que ser un pouco máis creativos. Con respecto ao que dixo o Brais tamén da concesión da cafetería, o que nos pareceu mal, coímos que parecerá mal tamén, aparte de que non sería concurso público, foi que cando hai festas arriba non se lle ofrece unha barra aos bares de abaixo para poñerse. Quero dicir, bueno, xa sabemos que dices que son bares da noite e tal, pero creo que hai algún malestar en algunha cafetería das de abaixo porque non lle ofrecerán a eles a cafetería da Olympus, vamos. É como se cando foi do Michael Jackson se abre ali unha barra e se lle ofrece ao Evencio, ao Pintamonas ou a Bronza, algo así. Outro rogo é, se pode ser, pois, eso que tamén comentamos aquí, canto antes se dé un local para as asociacións, pois estaría guai. Nos ofreceramos xa o do Consello Regulador, que era un bo espacio para as asociacións, como idea. Nada, queres dicir algo? Podemos cambiar, non? Bueno, outro día en comisións falouse bastante de tráfico, de cousas que había entonces para convocar unha comisión. Eu quería preguntar cantas tarxetas máis de Zoo Azul se fixeron e se barallou, como no seu día demandou o BNG, poñer unha máquina expendedora
para que non haxa... A mí pareceme ridículo, xa dixen sempre, andar co papeliño. Sempre me pareceu ridículo. O que non lle pareza, tamén lle respeto. Pero poñer un papel, cheguei a tal, e a min... Entonces, ahora quería saber cantas se fixeron, máis se baralla a poñer a máquina. O punto de recarga eléctrico creo que sigue sin funcionar. Tamén se vendía naquel momento como algo que nos iba a traer... Bueno, é importante, a mí parece importante que ese punto funcione, que se poida utilizar, xa que está posto, xa sabemos que había problemas de que non daban permiso ou que non sei que pasaba. Eu vou a seguir demandando cousas para Ventosela, porque ese proxecto da nosa rúa, que lle toca moi de cerca tamén ao concelleiro Miguel, sigue sin empezar, non sei que pasou, agora sei que só chega o orzamento para facer a mitad, ou non chega para nada, pero eso está... ou non sei o que pasou, está así como estaba, e gustaríanos que se arranxara. E igual que a outra, que é por onde baixan os coches e realmente ten moito tránsito. Tamén me sorprendeu, e por iso vou a preguntar, nunha xunta de goberno, que ali se vai a expropiar unha propiedade. Gustaríame saber por que razón, porque eu creo que porque, Dios mío, eu levo 23 anos vivindo no mesmo sitio. E, por favor, que alguén me diga quen veu ali a facer algo naquela casa, que me leva ali, ali nadie veu a expropiar, eu teño denunciado, eu teño, non sei por que razón ali se fai e noutros lados non, porque eu, se a persona non atende o que ten que atender de arranxos ou de pagos ou do que sexa, vale, pois a min, eu levo 23 anos vivendo no mesmo sitio, pásame o mesmo, entonces haberá que denunciar de outra maneira. Tamén me chegan queixas desde Francelos de... Podo seguir? Vale, bueno, pero despois xa me respostas a todos, así remato. Me chegan queixas desde Francelos que efectivamente asfaltouse a carretera, pero que se fixeron bastante dano nas aceras, en arquetas, etc., porque os camións que se subían encima das aceras. Eso que me chega a min. E despois tamén me chegan queixas de veciños desde Sampaio e outras localidades que cando se funden as luces, que se funden bastante, e a veces temos quedado sen luz, que se tardan moitísimo en ir a arranxalas. Non sei se porque fai falta unha máquina especial para subir ou algo. E outra queixa que me chega é de transporte, que tamén o MNG sempre ten demandado, nin buses, nin trens, e por encima dice que hai autobuses que paran na Cañiza, que veñen de Vigo, pero en Ribadavia non. Eso xa me parece o colmo dos colmos, o sea, paramos na Cañiza, pero en Ribadavia non. Entonces, haberá que facer algo e seguir demandando, porque senón Ribadavia creo que vai quedar barrada ao mapa nese senso. Grazas. Grazas, os dos rogos tomamos nota e cuestións que se plantearon, as tarxetas de estacionamento encargáronse 1000, a posibilidade de máquina estáse valorando, pero de momento non tomamos unha decisión ao respecto. O mesmo co punto de recarga eléctrico, estamos valorando que opcións se poden tomar, porque, bueno, non sei, quizás si hai que cambiar a ubicación, porque entendo que todavía non contamos con autorización para a colocación nese punto. Entón, haberá que tomar unha decisión tamén con el. En referencia a Ventosela, dúas cousas. A obra de embelecemento do núcleo rural de Ventosela, estamos, pois, evidentemente, nós tamén temos claro moitísimo interés en que se faga o antes posible e estamos pendientes. O que pasa é que agora vai haber xa que pedir algún dos permisos sectoriales que está caducado, que se pediron xa novamente, entón estamos agora a espera de que volvan a chegar eses permisos sectoriais que había, pero que caducaron pola non execución da obra. En cuanto ao tema do inmueble, que me corrixa o secretario si me equivoco, porque, bueno, un tema que a min se me escapa a nivel xurídico en algúns aspectos, non é unha expropiación, é un procedimento que ven derivado da falta de cumprimento das obrigas de mantemento do inmoble do propietario, existen denuncias dos colindantes e entonces provócase un expediente de venta forzosa, non é unha expropiación. Claro, porque se métense, a ver,
fanse requerimentos porque non ter o debido cuidado do inmoble, eses requerimentos ao non cumprirse van asociados a unha sanción administrativa, non se pagan esas multas e ao final do procedimento pois ven o punto da venta forzosa, vale? Que é o punto no que nos atopamos agora. Non é unha expropiación, evidentemente, porque o Concello non se queda para nada con ese inmoble, senón que é unha venta forzosa que sae a subasta. Creo que ese é o procedimento, que foi unha cuestión similar ao que ocorreu no seu día coa Granxa do Outeiro. Sí. Vale, en todo caso, dime o secretario que o sea, coa colindante que ten unha cantidad importantísima de euros, falamos de miles de euros en multas, que parece ser que agora co procedimento que se compromete a que o vai solucionar, arreglar, pero bueno, en todo caso, o procedimento administrativo está en marcha, de acordo? Despois, tema de Francelos, efectivamente, unha vez que se levou a cabo o asfaltado, quedaron bloqueadas as arquetas, todas as arquetas están bloqueadas, hoxe xa non, xa se retirou. Nos preguntamos, porque evidentemente nos chegaron as queixas dos veciños, e nos dixeron que o procedimento habitual que era ese, que primeiro se asfaltaba todo e despois se retiraba, se limpaban as arquetas para que quedasen ben. Agora mesmo está xa retirado o asfalto das arquetas. E respecto ás aceras, non sei, non botarei un ollo porque a verdade non sei se se rompeu algunha acera por os camións, eso sí que o descoñezo. No referente ao tema de arranxos de luces que tardan, pode ser en algunhas ocasións sí que hai, dependendo do tipo de farola, e para algunhas que fai falta un camión con elevador, e entonces o que se fai é agrupar, o sea, cando hai varias, alquílase o camión e vanse a reparar. Quizáis sexa eso o problema do retraso en algúns casos. E despois o tema dos autobuses, eu agradeceríalle que me especifique cal é a liña que ven de Vigo para na Cañiz e non para en Ribadavia para poder facer a reclamación ao respecto. Vale? Grazas. Grupo Socialista. Ben, boa tarde a todos e a todas. Comentar non rogo que fixo o compañeiro do BNG, que o proxecto do que falas de facer murais só tentamos levar a cabo o grupo de goberno do PSOE e Ribeiro en Común. Temos un listado de muros privados e de zonas do casco histórico, pero bueno, nos atopamos con diferentes dificultades por parte de permisos de patrimonio, casco histórico, das arquitectas. Entonces, eso, que é algo que só intentamos levar a cabo nós. Fixemos o tema das Irmáns Touza na Rúa de San Francisco e, bueno, foi o que pudemos chegar a facer. Ben, eu quería facer unha pequena pregunta ou rogo que comentamos xa en comisións de goberno. A estrada franqueirán se levou a cabo unha limpeza dunhas acacias na entrada e non sei, entendo que se fixo a través do Concello, non de fomento, porque a parte de arriba non a da baixo da Nacional 120. Entonces, bueno, temos bastantes queixas dos veciños, porque, bueno, se quitou moita maleza, moita acacia, e agora hai risco de, bueno, pois de que se vaya por aí un coche, porque quedou sin nada de, non hai baranda de seguridade, nin hai nada de seguridade, a xente ten que subir a pé, bueno, é bastante perigoso, tanto para os coches como para os peatóns. Entonces, pediría que se coloque unha baranda de seguridade ou algo para, bueno, para evitar algún tipo de susto. Vale. Bueno, tomamos, o sea, o que comentaba sobre os murais era unha apreciación, non? Que, vale, temola en conta. Respecto á estrada Franqueirán, sí que foi, nese primeiro tramo, sí que foi de actuación de fomento. Non sei se viu a máquina que estaba utilizando para limpar, ten un brazo moi longo e que limpaba toda a parte... Sí, si se fixa o traballo que fixo polo resto da carretera é espectacular, eso é un brazo inmenso que tritura todo, entón claro, nesta parte do inicio da subida levantaba o brazo e foi triturando hasta arriba hasta onde chegou. En todo caso, pois, tomamos o rogo. Pediría que se poña algo de seguridade para, porque, bueno, os coches baixan a toda velocidade, é unha zona que se che pode ir o coche facilmente, podes baixar por aí abaixo tranquilamente. Pois tomamos nota do rogo, moitas grazas.
Repasando as actas da sesión de goberno da Xunta do Goberno local, hai unha petición na veciña de Sanín de poñer 2 luces. Se poñeron finalmente ou como quedou o tema? Pois recabo información e paso ya a resposta por escrito. Vale, segundo, na acta tamén da sesión da Xunta de Goberno hai unha queixa do PAC, da coordinadora da situación do taxi da Garda. Fíxense xestións, aclarouse o tema, o que temos que entendido normalmente que se hai ese teléfono, aunque chames ás 4 de mañán, o taxi, o taxista que teña ese teléfono, pois teñe que responder e atender o servicio. Se hai unha conversa co colectivo de taxistas, e se vai arranxar esa situación. Sí, como vostedes saben, sábeno perfectamente porque tamén estuveron no goberno, existe un problema con esta cuestión e estamos intentando solucionalo. No mes de agosto se impartiron 2 cursos de manipulación e higiene de alimentos na Casa de Cultura, na sala informática, a dicir a miña honra, a colaboradora, a docente e colaboradora nosa da Universidade da UNED, pero me extrañou un pouco que ella tiña que ter o seu ordenador e o seu proxector, dado que o proxector que teñen vostedes na Casa da Cultura, na sala informática, no teito, a hora de proxectar a imaxe na parede, os que están na primeira e segunda fila, pois teñen capacidade de velo. Os que están terceira e cuarta fila, como non teñan prismáticos, ni ven ni letras, ni imaxes, ni nada. Según o técnico que está ali, pois o que se necesita é un proxector ou máis para atrás ou que sea máis panorámico. Ou que se poña, digamos, outro proxector, digamos, manual a disposición dos docentes que veñan. Eso sería... Segundo, acabo de ver aquí un cartel que hai un curso de defensa personal no Centro Social Comunitario da Xunta e que ven un club de karate externo. Rogaría que para as próximas actividades se teñan en conta os clubs aquí de Ribadavia, se queren colaborar, claro, eso é outra cousa. Pregunta a Consellería de Servicios Sociales, está o 25 de novembro aí a porta, se teñen previsto, se están xa facendo xestións de facer actividades conmemorativas do Día Internacional contra a Violencia de Xénero, Violencia da Muller. Ben, dos rogos tomamos nota. Na referencia ao do curso de defensa personal, evidentemente un curso organizado pola Xunta nos centros sociocomunitarios, nos trasladaremos a cuestión, pero non é competencia nosa. Actos do 25 de novembro estáse traballando na elaboración dos mesmos, terán cumprida información en cuanto este o programa pechado. E respecto ao tema que comentaba da Casa Cultura, pois é sinceramente a primeira vez que teño esta queixa, entón pois intentaremos resolvelo. Sí, por menos que se vea un pouco máis grande a imaxe. Moi ben, gracias. Bueno, aínda que hai algunhas cuestións que xa se abordaron, non por elo, evidentemente, como o noso grupo é o que vai en último lugar, queremos facelas igualmente e deixar clara tamén a nosa posición. Con respecto ao que falaron os dous grupos, e non estou confundido, tanto BNG como Ribeiro en Común ou Ribeiro en Común e BNG. Primeiro fago a pregunta, se ten a ben me contesta, porque o mellor despois xa a cuestión para nós cambia. Con respecto ao procedimento do bar que se montou, digamos, cando actuou a orquesta na zona do instituto, a pregunta é a seguinte: se tuvo conversas con máis persoas, con máis colectivos, con máis asociacións, que a Asociación de Comerciantes? Porque se me resposta que sí, eu xa non teño nada máis que preguntar ao respecto. Pero se non se me resposta, pois direi o rogo que fago. É a pregunta que teño que facer, primeiro. E se non farei o rogo. Bueno, pois entón entendo que non se fixo, polo tanto vou facer o rogo. O rogo é que daqui en adiante se faga. Por unha cuestión, isto non é nada que este inventado. Primeira cuestión, cando se fixeron ali cuestións semellantes, que nada tiñan que ver, porque eran actuacións musicais, non digo nin millores nin peores, pero evidentemente había unha cuestión que era fundamental. O digo por poñer en antecedentes. Naquel momento, o Concello, o goberno éramos nós, considerou que tiña que cobrar entrada. E, polo tanto, era máis complexo pois ter o personal para que anduvera entrando e saindo para controlar as bebidas. Xa, empezando por aí. Segundo,
O procedimento foi falar con asociacións, clubes, entidades ou colectivos que estuveran interesados en facelo. Pero, primeiramente, se fixo ca Asociación de Comerciantes, que eles mesmos poden atestiguar porque eles mesmos despois foron os encargados de levar ese tipo de cuestións adiante. Non queda estético, primeiro, que hai un membro do goberno que evidentemente non se pode misturar o privado co público. Outra cousa é que se poida facer, pero ese tipo de cuestións, sin consultar con nadie, en competencia, con outros negocios que están naquela zona, por certo, naquel momento tamén se facía porque tanto un bar que había, que todos sabemos cal é a entrada, como outro de máis envergadura, naquel momento non abrían. E, polo tanto, non había servicio. Pero hoxe en día sí que hai servicio para dar ali. E nos parece, xa que non era de recibo, desde o noso entender, poñer ese tipo de cuestións. E logo outra cousa que nos parece fundamental, que tamén preguntamos e que lle rogo que nos conteste, que é se ese tipo de bar ou esa colocación que se fixo aí repercutiu de alguna maneira no Concello, porque iso tamén é importante. Hai que saber se o Concello puxo un canon, tuvo algún beneficio ou algo que beneficiara o Concello en algún sentido, porque senón tamén é que estamos entrando nunha dinámica un pouco perigosa. Eu digo ao alcalde con toda boa fe. Aquí non se vai a confundir o público co privado. E me consta que vostede tamén o sabe, ou polo menos que algunhas cousas lle teñen chegado. O digo por ben para todos, porque senón, nós, xa lle vou adiantando, con respecto a outro rogo que lle vou facer ahora. Xa sei o que me vai contestar, pero eu tamén lle vou a decir. Mire, o Grupo Socialista lle pediu que quitaran as axudas a material escolar con antelación. As quitaron, non sei se o día 13 ou non sei que día foi exactamente. Seguramente nos vai a decir que nós o fixemos no goberno un día, o día 14. Sí, pode ser. Pode ser que esa cuestión se fixera por algo. Pero este que lle fala as quitou algún mes, no mes de agosto, a finales de agosto. E sabe o que fixo o Partido Popular, que é onde vou eu con este tipo de cuestións? O teño aquí por escrito, e usted o fixo, vostede, que é hoxe o alcalde. Sabe o que fixo? Denunciarme na Xunta Electoral Central, de zona, primeiro, perdón, por delito electoral, porque eu había anunciado as axudas dos escolares en agosto, e porque había unhas eleccións de non sei o que. Se a vostedes o Partido Popular lle parece normal que ese tipo de actuacións son normais en democracia, porque un alcalde que anuncia en agosto as axudas porque vai empezar o colexio en setembro, eso fixo vostede comigo. Por eso que lle advirto, e non é unha amenaza, é simplemente unha cuestión que quede encima da mesa ben clariña, que este grupo non vai a permitir máis cousas dese tipo, porque senón teremos que acudir a donde vostede acudía por cuestións como esta, que lle estou apuntando, está aquí. Ademais o anunciaron e tal, non pasou nada, evidentemente. Pero denunciar a alguén por delito electoral, por anunciar aos veciños que tiñan opción de optar aos libros de texto e optar ás axudas do Concello, é bastante, que o xuzguen eles, que me están escoitando. Eso se me fixo a min, sendo alcalde, en minoría, sabe? Vostede. Por lo tanto, lle pido que non siga actuando como que non ve, porque no seu grupo en 3 meses xa pasaron moitas. E xa lle digo, non é unha amenaza, simplemente é unha advertencia. Porque, mire, tamén nos vamos centrar no tema das obras. Fai 20 anos que non hai ningún concelleiro de obras que cobra deste Concello. Fai 20 anos. Si nos remontamos a quen cobraba, todos sabemos quen cobraba cando foi concelleiro de obras. Todos sabemos o que pasou nesa época. É a época da Alameda, é a época da Plaza Maior, é a época de todo o demais. E se cobraba. Dende logo non vou comparar aquela persona, porque non está para defenderse, que a actual concelleira. Dende logo que non. Non o vou a facer. Pero se lle pido a concelleira e a vostede, que é o seu jefe, que teñan bastante máis control nas obras. Bastante máis. Porque levan 3 meses, e levan feito cada unha, que se o hubiéramos feito nós, estaríamos aguantando o personal, como decía onte Brais, se acabaron os paparachis
o peor, e se acabaron as malas personas que por cousas moito menores insultaban, faltaban ao respeto e decían verdadeiras barbaridades, como hubiera pasado con cousas que se levan feito nestes 3 meses. Entón, eu como xa non teño nada que calar a estas alturas da miña vida política, pois o vou a decir. Mire, a obra da ponte, o que lle dixo Brais, lle dixo moi suavemente. Vostede saliu a decir, así como que non quera cousa, que o proxecto era meu, que era da miña alcaldía. O proxecto que chega aquí é en abril. As eleccións se celebran en maio. Por lo tanto, ese proxecto, logo, vostede sabe, por como entrou de alcalde naquela época, eu, evidentemente, pouco pude facer, nin siquiera casi nin velo. Xa empezando por aí, porque así se deixa caer que o proxecto fixo malvado, eu son o malvado Nacho, que o fixo malvado Nacho, que o fixo todo mal. Entón, eso foi no 2019. Entonces, para desmentir todo eso, mira o que dice, porque aquí veo a súa, por eso lle digo que aquí hai un problema, por eso lle digo que o melloren. Aquí hai un problema, que é a falta de control das obras. E digo por qué. Mire, no obstante, el director de las obras quiere hacer constar, porque lle botamos a culpa ao director das obras, eu chameino antes de salir a decir nada, porque me parecía tal barbaridade, porque o que había falado conmigo era unha cuestión que está aquí reflexada por escrito, que dice, no obstante, el director de las obras quiere hacer constar que, en su opinión, el nuevo Petril de piedra no resulta necesario y puede desvirtuar la labor de reconstrucción realizada. Por otra parte, tal y como se manifestó en repetidas ocasiones, resulta necesario autorizar algún tipo de protección al desnivel, eso sí que é o que se falou comigo, que levaba eu esa obra, o digo así de claro, de protección al desnivel que se ha generado en la ribera y que el proyecto constructivo no resuelve. O que se había falado, en resumen, o que ten que falar un concelleiro que leva eso, o alcalde, ou quen sexa responsable, é falar que a persona que leva as obras. E me consta que non se falou, Mariluz, porque se se falou, temos un problema. Pois se se falou e se permite que se poña eso para despois que teñamos que ser os demais a dar a voz de alarma, é que temos un problema. E me consta que non se falou, porque eu o sei. Entón, pido que se teña máis vigilancia nas obras, porque ti o dixeches outro día, eu non estaba, pero dixeches que levaba de solo 3 meses, ou xa levaba de 3 meses, según como se interprete, porque despois de 3 meses dunha obra que está casi finalizada, non se atende ou non se sabe nin quen é ou a persona que leva eso, pois, dende logo, eu creo que hai que ter un pouquiño máis de control, porque senón pasan cousas como esta, e isto era unha verdadeira aberración, que estou seguro, ademais, dunha cousa. Se non chega a ver esa voz de alarma, que nese momento non fixo falta paparaches, xa saliron outros. Pero se non chega a ver, ao mellor seguíamos con ela. E a min, sinceramente, me parecía unha aberración. Por certo, tamén dicilo, o proxecto, o informe de patrimonio dice que se reutilicen as pedras, non dice que se poñan novas. Eso tamén o digo porque os que nos escoitan. Porque os bulos que crean aquí, non digo a concelleira precisamente, os bulos que crea o goberno e o alcalde son de cuidado, por aí por os bares. Porque a mí me chegan tamén, que non somos alleos, Só faltaba que puxéramos nós as alcaldesas e as pedras aquelas. Gulín non, porque ainda non estaba. Entón, home, sexamos serios, porque os proxectos se fan, pero as aberracións as fan quen goberna, vale? Despois, que a obra da Porta Nova. A min xa me preocupa de antemán, o dixo Brais tamén, moi suavemente. Eu, sinceramente, o sabe el, pode dicilo se é certo ou non, se quere. Nós podíamos haber comenzado esa obra anteriormente, vale? Porque estaba axudicada, se axudicou en abril, se non recordo mal, e Brais falou comigo e demais. Podémoslo haber feito. A miña opinión foi, mira, para que salgan a decir que estamos facendo algo electoralista e demais, eu creo que por ética, como veñan as eleccións, é mellor deixala para despois. Pero si falamos ca empresa de auga, que o pode decir, e ca empresa que resultou adxudicataria. E lle comentamos o problema que había, que esa obra non levaba aparellado de abaixo. Isto foi en maio. Entón, a mí me resulta incomprensible, de verdade, a non ser que me dedes unha explicación máis aceitada, que ahora no mes de setembro, casi outubro, non de outubro, porque o día 1 vai a ser o lunes. Non sei se vades empezar o día 1, pero outro día Miguel dixo que se iba a empezar en comisións de inmediato. Entón, primeiro, que eu sepa,
Non hai información de Aqualia nin memoria valorada desa situación que é acometer eses traballos se se van a acometer. Me refiero aos de apoio de meter o saneamento e abastecemento como se había falado. Segundo, esa obra ten 2 meses, se non me confundo, de execución material. 2 meses, a parte de arriba. O sea, o embelecemento. Non todo que leva aparellado. Entón, estamos en outubro. Hai que finalizar a 31. Eu non sei como vamos a facer. Se vamos a traballar día e noite ou vai a pasar o que eu estou vendo e anunciando, que é a ver se vamos volver aos tempos en que volvíamos. E despois pasará unha cousa. O Parque Robla tamén foi culpa nosa, cando levaba outro tipo de cousas. O campo de fútbol xa sabemos o que pasou por non facerse en tempo e forma e todo o demais. Me van decir que lle votaron igual, perfecto, pero eu non estou aquí para decir que lle votaron igual, estou para decir o que se fai mal. E iso, desde o meu punto de vista e do meu grupo, se está facendo horriblemente mal, porque non entendo. Xa digo, a non ser que me conteste por o que foi, non entendo, porque aquí se falaba incluso de que querían renunciar á obra. Claro, renunciar a unha obra non estamos pa elo, como decía Brais, pero é que se renuncia, ao ano seguinte non a podemos pedir. Entón, dende logo, outra obra que desde o noso punto de vista se está executando mal. E como decía Brais, costa moito conseguilas. Por iso que eu pido que se nos informe a que pasa aí. Non o sabemos, porque eu, dende logo, o vexo bastante mal a día de hoxe. E logo, é que non era por estenderme tanto, pero é que, xa digo, é unha tras outra. Logo, outro día se suspenderon aquí as comisións. Bueno, non vou entrar nese tema porque a verdade é que é bastante molesto, porque despois do que aguantamos algúns aquí, que se tuveran que suspender as comisións por unha diferencia de tal cando que recibe, ao mellor, as faltas de respecto non é precisamente o que despois se lle levanta. Bueno, é que é de coña, non? Pero, digo, como non se pudo preguntar, eu estaba dicindo unha cousa naquele momento que creo que se explicou no Consello Municipal de Deportes. E creo que o explicou vostede, alcalde. Entón, eu tamén me quedo preocupado por o procedimento que lle dixo aos clubs e a todos os que estaban ali que se iba a cometer. Vostede outro día, parece ser, desmíntase e tal, dixo que se habían adjudicado as obras do pabillón e que habíamos recibido unha subvención de 50.000 euros e todo o demais. Vale, perfecto. E dixo que non se había recibido outra subvención da Diputación. Tamén yo dixo ali a todos os que estaban ali. Entón, que se iban a cometer as obras, eu non estaba, non lle podo decir as palabras literalmente, que se iban a cometer as obras para Navidad. E máis, vostede saliu a decilo, eso sí que o escoitei eu, nun medio de comunicación, na radio concretamente, a salir a decir que se iban a facer esas obras e que se iban a facer en Navidad. E que se está. Claro, a mí o que me preocupa de todo isto, que mellor nadie... A mí me interesa que se faga a obra, pero eu outro día, cando eso aconteceu, dixen, o peor que hai en política é a ansiedade. Vostedes queren facer moitas cousas, evidentemente, pero os que estábamos aquí tamén, pero hai que facelas ben. Se vostede dice, e vostede cree, e esa é a pregunta que lle fago, se vostede cree que o procedimento é correcto, que vostede diga que unha obra que hai que cofinanciar, que aínda non chegou a subvención e, polo tanto, se quitou, se vostede cree que ese é o procedimento, e despois que diga que se non chega a subvención, pois que entón non se poderá facer, eu xa adianto aquí a todos os usuarios do pabellón, se non se fai esa obra, é por negligencia do goberno. Non vale despois, que é o que vou eu, non vale despois vir aquí que o PSOE, que Ribeiro en Común, como pediron outra reunión, que non sei que son os culpables. Eso valdralle para a súa parroquia. Pero a realidade non lle é esa, A realidade é a seguinte. Vostede sabe como a min que hai que facer unha modificación de crédito na Diputación. E sabe que, como a min, que se vai levar para outubro. E sabe como a min que isto que hai que xustificalo en outubro. Entón, habrá que buscar un mecanismo. Eu estou disposto a axudar. Fíxese vostede o que lle digo. Non estou disposto que vostede me fixo a min, o que lle dixen ao principio. Agora ben, se non se produce, non se fan as cousas acorde ca legalidade, vostede despois non lle bote a culpa aos demais, porque entón vostede terá que responder desa neglixencia. E esa neglixencia, desde o meu punto de vista, é grave. Vale? E vostede o sabe.
Entonces, eu quero que se faga a obra, sí. Quere buscar a axuda conxuntamente comigo na Diputación? Eu estou disposto. Ideas hasta lle teño. Pero vostede non venda o que non pode vender antes de tempo e o que é peor. Non informe aos grupos, por moita maioría que teña, para facer procedementos irregulares cando menos. Xa yo digo, porque os demais levámoslle moitos anos aquí e nos asustamos ao que tiñamos que asustar. Tamén nos gustaría nos facer moitas cousas que non podemos facer por falta de financiación. E sabe vostede a que me refiro. En todo caso, sigolle facendo ese rogo que presten máis atención ás obras públicas, porque a verdade, como lle digo, que en pouco tempo a non nos preocupa bastante o que lle acabo de expoñer. E creo que de todo o que lle acabo de expoñer eu non mentín en nada. E se mentín en algo ou me confundín, xa pido disculpas de antemán, pero que eu sepa, de todos os procedementos dos que falei, creo que están aí e que son os correctos. E se eu non teño a razón, pois que se me conteste como se me ten que contestar. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, pois tomamos nota dos rogos e as preguntas, bueno, reflexións que fixo sobre algunha obra daremoslle resposta por escrito. Grazas. Non sei se hai algún outro rogo ou pregunta. Non? Ben, pois esgotada a orde do día, levantamos a sesión. Moitas grazas.